O PP galego reitera o seu apoio á pesca de Galicia e critica o PSOE e BNG por non defender os pescadores. En Porto do Son, Paula Prada e Marta Villaverde aseguraron que seguirán loitando contra o veto á pesca de fondo, que xa causou perdas de 216 millóns de euros. No día de onte, en Porto do Son, o Partido Popular de Galicia fixo un novo chamamento en defensa do sector pesqueiro galego, asegurando que son un partido que sempre estivo e seguirá estando a favor da xente do mar. A declaración tivo lugar nun encontro celebrado na Confraría de Pescadores do municipio, ao que asistiron a Secretaria Xeral do PP de Galicia, Paula Prado, a responsable de mar no goberno galego, Marta Villaverde, o eurodeputado Francisco Millán Mon e o alcalde da localidade, José Luís Soujo. Paula Prado criticou a postura do PSOE e do BNG, acusándoos de ser incoherentes e de facer oportunismo político. A responsable popular ironizou sobre o presidente do goberno, Pedro Sánchez, ao asegurar que en lugar de preocuparse polos intereses dos pescadores galegos, está máis atento de intereses propios en relación aos seus recentes problemas xudiciais. Para nós a pesca é unha prioridade frente a un partido socialista e a súa incoherencia ou frente ao oportunismo do Bloque Nacionalista Galego, pois no Partido Popular sempre pusemos a pesca por diante de calquer tipo de interés, non? Vímolo hai un ano, cando foron as eleccións europeas, nos comprometimos con Galicia a que por primeira vez tivésemos un comisario de pesca na Unión Europea, cumprimos e así temos por primeira vez cumprimos ese fito, non? A diferencia vemos como o Partido Socialista pois está enredado noutras cuestións e noutras prioridades, pero dende logo que a pesca non é a súa. Tamén vimos como o Bloque Nacionalista Galego en Europa está aliado cos verdes, por tanto é cómplice dese veto á pesca de arrastre, e nós sempre estamos votando a favor da pesca e do sector pesqueiro. Pola súa parte, Marta Villaverde subliñou os graves efectos do veto á pesca de fondo, que afecta ao 25% da frota galega e xa xerou perdas económicas por valor de 216 millóns de euros. Villaverde anunciou que Galicia unirase ao recurso interposto polo Estado ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea para tratar de reverter esta medida. Desde Galicia estamos a facer un importante traballo para a defensa, para intentar defender determinados aspectos que ahora mesmo nos están afectando, como pode ser ese veto ás 87 zonas de pesca do Atlántico Nororiental. Comentar que acabamos de personarnos nese recurso de casación contra esa sentenza que se coñecemos en xuño do Tribunal de Xustiza da Unión Europea, que respetamos pero que non compartimos e polo tanto vamos a intentar agotar todas as vías posibles para poder acadar o obxectivo que queremos, que é que os nosos pesqueiros, a nosa flota afectada, que é máis ou menos o 25% desa flota, poida recuperar a pesca nesas zonas. O eurodeputado Francisco Millán Mon tamén defendeu a postura do PP de Galicia en Europa, asegurando que seguirán loitando polos intereses do sector pesqueiro galego, en especial na reforma da política pesqueira común e na defensa dos fondos europeos para a pesca. Que para mí es una satisfacción estar aquí, compartir tribuna con personalidades tan importantes de la política gallega y desde luego, lo decía antes el alcalde, escuchar al sector, porque ellos son los que están sobre el terreno, en este caso sobre el agua, y son los que nos podrán mejor trasladar sus dificultades, sus problemas, y yo llevarlos a Europa como vengo haciendo tantos años en la Comisión de Pesca. E por último, o alcalde de Porto do Son, José Luís Soujo, aproveitou a ocasión para agradecer ás persoas que conforman o sector pesqueiro local, destacando a importancia da pesca non só como actividade económica, senón tamén como parte do patrimonio cultural do municipio. Vamos a comentar, vamos a falar con eles e tamén a escoitalos, que é o seu importante, para intentar, isto que sea todos xuntos, temos que intentar que a pesca, que ademais para Porto do Son, non só para Porto do Son, sino para toda a comarca e para todo Galicia, é un pilar fundamental económico. Entonces, eu sempre lle digo ao sector que temos que camiñar xuntos. Non só pode estar a administración, sino que tamén temos que contar con eles. Hoxe a reunión que vamos a ter é para trasladarlle o que se está facendo desde o Partido Popular, das tres administracións, e tamén escoitalos e ser capaces de camiñar xuntos, traballar xuntos para intentar que isto teña futuro. Este é o que vamos a facer hoxe aquí.
Este encontro buscou reafirmar a postura do PP de seguir defendendo a pesca galega, tanto a nivel local como europeo, ante os retos e as dificultades que está a afrontar o sector.